Pero yo nací primero, yo nací en Vigo, y ella nació después, Lara, mi hermana, en Coruña. Home, non pode ser, home, son de xemelas, non é? Claro que non puede ser. Yo soy la que nació primero en La Coruña y Lina nació después en Vigo. Para nada, ¿eh? Estábamos ensayando a comedia do dilema de falar castelán ou falar galego. Por iso se chamaba? Comedia bífida. Bífida, temos dúas linguas aí moi afiladas. Bueno, un tema moi interesante. Sí, moi interesante e moi malo. Polémico. Sí, moi polémico. E hai moitos prexuicios, moitos estereotipos aí que queremos desmontar e animar a xente a que fale galego, claro. O castelán coa profesora, pero o galego coa rapaza da pasantía. Castelán coa secretaria, a quen prefire para ir a cear. E galego coa muller a quen deixa na casa pola outra. Isto non é o que parece, Mellor deixalo estar, que isto non toca hoxe, pero xa nos veremos. Son máis fruto da inercia que da outra cousa. Non son intencionados. Ademais, a mí de pequeno no colegio se falaba galego, pegaba. Nós somos unha asociación cultural que se chama Argalleiras Teatro. Animamos a que se anime xente a vir, xuntámonos os mércores de 8 a 10 da noite e o que pasámoslo moi ben durante todo o ano. Despois estresámonos un pouco nas funcións, porque entramos dentro do programa Puxiganga da Diputación, e entón facemos 3 representacións en distintos concellos que nos chaman. Este ano entramos en Chantada, no noso, que sempre facíamos unha representación previa aos outros, pois este ano entramos aquí, entón será o próximo sábado, ás 9 da noite, no auditorio. Entón, animovos a vir a divertirvos un pouco con nós. A ver, digamos os nomes, señoras. A ti Ana Lemos, pero puedes llamarme Lana, o sea, Lana. Y Solina Graña, pero me llaman Lina, o sea. No, xurades dicir a verdade, toda a verdade, e nada máis que a verdade. Ay, sí, o sea, sí, sí. Juro. Home, digan si xuro. Sí, juro. Ah, sí, juro. Sí, sí. Relacionados en sitios distintos, sendo xemelas, eso é imposible. Claro. Eso, porque lo digas tú. Como mis agaces aquí en el cielo no sois, ¿eh? No comprendemos. A ver, se me explican un pouco, por favor. É de Núñez Singala, pero Paqui, que é a nosa directora de Monforte, que é animadora sociocultural e de verdade ten un ánimo que anima aí as pedras, pois ela data para cada grupo. Canto tempo levades Argalleiras? Esta é a terceira obra que xa representamos, entón estamos moi contentas porque cada paso é unha e entón vamos mellorando, vamos unindo nova xente, entón animo, por favor, que veña xente. Pois que saia moi ben o sábado. Vale, moitas gracias. Esperamos que sí.